Antes de nada recordemos, o verbo é aquela palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. Un exemplo sería: o avión voa cara a Santiago. A palabra que indica a acción é voa, polo tanto, voa é o verbo desta oración. Para saber cal é o verbo dunha oración, preguntámoslle á persoa, animal ou cousa que fixo, que ocorre, que fai. Un exemplo: meu irmán quéreme moito. Que fai meu irmán? Quéreme. Polo tanto, quéreme é o verbo desta oración. Sen o verbo non habería oracións. Ata aquí todo é moi doado, verdade? Hoxe imos analizar un verbo. Para elo partamos desta oración: Xaquín vivirá en Londres. O verbo desta oración é vivirá. Para analizar vivirá, debemos seguir unha orde. Esta orde será: primeiro, indicar a persoa; segundo, dicir o número; terceiro, en que tempo verbal está; cuarto, indicar o modo; e quinto, dicir o infinitivo deste verbo. A primeira cousa que temos que analizar é a persoa. Recorda que se falo eu ou nós está en primeira, ti ou vos en segunda, e se fala el, ela, eles, elas está en terceira. A segunda cousa que analizamos é o número. O número podía ser singular se é un solo falante ou plural se son varios. A terceira cousa que analizamos no verbo é en que tempo verbal está. Podería estar en presente, pretérito, futuro, copretérito, antepretérito ou pospretérito, ou tamén en infinitivo conxugado. Con respecto a este terceiro punto que temos que analizar do verbo, se o verbo estivese en modo imperativo, omitiríamos este terceiro paso. A cuarta cousa que temos que analizar é o modo. O modo pode ser indicativo se conta cousas reais, subxuntivo se conta desexos ou suxestións, e imperativo se está mandando. O quinto punto é escribir o infinitivo do verbo ao que pertence. Recordamos que os infinitivos sempre rematan en ar, er ou ir. Podemos engadir tamén un sexto punto, a conxugación a que pertencen. A primeira en ar, a segunda en er e a terceira en ir. Imos poñer varios exemplos. Fer comeu toda a torta. O verbo está claro que é comeu. E comeu é a terceira persoa do singular do pretérito de indicativo do verbo comer e pertence á segunda conxugación. Eles viaxarán a Lisboa. O verbo é viaxarán. Viaxarán é terceira persoa do plural do futuro de indicativo do verbo viaxar e pertence á primeira conxugación. Sería posible que cociñases mañá? O verbo aquí é cociñases.
E cociñases é segunda persoa do singular do pretérito de subxuntivo do verbo cociñar. Pertence á primeira conxugación. Xogade vos coa pelota. O verbo aquí é xogade. E xogade, segunda persoa do plural do imperativo do verbo xogar. Pertence á primeira conxugación. Se o verbo está en infinitivo conxugado, seguimos os mesmos pasos omitindo o modo. Vexamos un exemplo. Amarmos é primeira persoa do plural do infinitivo conxugado do verbo amar e pertence á primeira conxugación. Se o verbo está nunha forma nominal, nos limitaremos a dicir en que forma nominal está e a que verbo e conxugación pertence. Laretando. Serundio, verbo laretar, da primeira conxugación. Boísimo. Miraches como era moi doado de facer? E agora... tócache. Analiza estas tres formas verbais. Bebería, escribe e pintamos. Bebería é o verbo e bebería é terceira persoa do singular do pospretérito de indicativo do verbo beber. Pertence á segunda conxugación. Escribe podería ser dúas cousas, segunda persoa do singular do presente de indicativo ou tamén segunda persoa do singular do modo imperativo do verbo escribir. Pertence á terceira conxugación. Pintamos que o verbo é primeira persoa do plural do presente de indicativo do verbo pintar e pertence á primeira conxugación.